O temporal de vento e chuvia que afectou nesta xornada a Rías Baixas apenas causou incidencias malia deixar datos significativos. No mar, o vento chegou a cadar forza 8 con ondas que roldaron os 7 metros. En terra, as protagonistas foron as intensas precipitacións. En Lousame, por exemplo, caeron ata o mediodía máis de 44 litros por metro cadrado. O vento achegouse aos 100 km por hora en puntos como as Cíes ou Cabo Udra. Con este panorama, os incidentes máis repetidos foron os desbordamentos de sumidoiros como, por exemplo, en Cambados. En Vilagarcía, ademais, rexistraron tamén varios asolagamentos de vivendas e estradas. Precisamente, a circulación na rede viaria tamén se viu condicionada por mor de algún que outro asolagamento ou bolsas de auga. A caída de colectores á vía, como este que ven da Pobra do Caramiñal, tamén causou algún que outro sobresalto. Producíronse tamén varias caídas de árbores. En Ribeira, por exemplo, caeron varias na estrada que vai ao camping de Coroso. Debido á alerta laranxa, a Xunta suspendeu as actividades no exterior dos centros educativos das Rías Baixas, interior da provincia de Pontevedra e a provincia da Coruña. En Vilagarcía, ademais, o Concello decidiu cancelar todas as actividades deportivas en instalacións municipais e pechar durante esta xornada os parques do Castriño, Compostela e a Coca. Con todo, durante a tarde a situación tendeu a melloría, con chubascos de certa intensidade, aínda que de carácter puntual. A previsión do 112 é manter a situación de alerta ata medianoite desta xornada.